Bueno, pois bons días a todos e a todas e gracias por asistir a esta comparecencia de prensa para darlles conta dos asuntos tratados na Xunta de Goberno que celebramos fai uns momentos, concretamente ás 11 da mañá do día de hoxe. E decir que, baixo o meu punto de vista, seguimos dando pasos importantes para cumprir cos compromisos desta Diputación cos concellos e, polo tanto, cos veciños e coas veciñas da provincia de Lugo, e no tocante ás materia das residencias. E nesta ocasión falamos da residencia de Navia de Suarna e tamén, que xunto tamén con Meira, son dous centros que, como saben, queremos abrir no que queda deste ano. No caso da de Meira, en torno ao verán, ou antes de que remate o verán, e no caso da de Navia de Suarna, antes de finais de ano. Ben, pois na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos a licitación do contrato para dotar de equipamento o Centro de Atención a Persoas Maiores do Concello de Navia de Suarna. O orzamento base de licitación deste contrato supera os 300.000 euros, concretamente son 313.226,26 euros. Ten un prazo de entrega de 2 meses, unha vez que este asinado este contrato, e divídese en 5 lotes. O lote principal, por un importe de 169.000 euros, vai ser para adquirir o mobiliario xeral da residencia, incluídas as camas, todo o material relativo a ese funcionamento. O lote 2, que por un importe de 37.800 euros, incluye os equipos médicos, xogos, material pedagóxico e axudas técnicas. O lote 3 refírese á lavandería e serán adquiridos 2 lavadoras industriais e 2 secadoras tamén industriais por un valor de licitación de 66.200 euros. O lote número 4, por un importe de 17.000 euros, é para adquirir pequenos electrodomésticos e material de limpeza. E o lote 5, por un importe de 23.100 euros, forma parte do todo o cortinaxe da residencia. Se sumamos todo isto, sumamos 13.000 euros. Con este contrato de equipamento, seguimos avanzando para cumprir coa nosa previsión de abrir o Centro de Atención a Maiores de Navia de Suarna a finais de ano, como lles decía. Con respecto á residencia na Xunta de Goberno de hoxe, tamén aprobamos a modificación do contrato de enerxía eléctrica que temos a través do acordo marco da Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias, co fin de incorporar o suministro de electricidade en alta e en baixa tensión para o Centro de Atención a Maiores de Meira, e que así conte con este servizo básico para o seu funcionamento, que, como lles acabo de dicir, queremos que no entorno do verán, antes de que acabe o verán, poñela en funcionamento. Este cambio no contrato supón un incremento de prezo de 17.500 euros, manténdose igual o resto das condicións da prestación de servicio. Ben, por outra banda, na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos a licitación do contrato para a prestación do servicio de conservación e mantemento dos 4.200 kilómetros, algo máis de 4.200 kilómetros de estradas da Diputación de Lugo. A isto dedicamos un investimento de case 7 millóns de euros, en concreto 6.800.000 euros para a execución deste contrato con unha duración de 2 anos. Como saben, a rede viaria provincial está dividida na provincia de Lugo en 8 zonas distintas en función dos concellos de proximidade que cubren a totalidade das estradas de titularidade da Diputación que discorren polos 67 concellos da provincia. O contrato de conservación que licitamos está dividido en 8 lotes, un lote por cada zona de rede de estradas, co fin de poder actuar dun xeito máis áxil e tamén máis eficaz, sobre todo tendo en conta a enorme extensión de estradas coa que contamos, é a maior do Estado español, que, lembremos, como digo, é a máis extensa do Estado, por exemplo, decir que 3 veces maior
que é a que ten a Xunta de Galicia na nosa provincia. Neste contrato inclúyese todas as tarefas necesarias de conservación e de mantenimento das estradas e tamén para a atención a emerxencias causadas ou sobrevidas polas inclemencias meteorolóxicas, e cando hai nevadas ou cando hai fortes heladas, pois que hai que quitar a neve ou que hai que botar sal para evitar problemas de circulación nas estradas. Bueno, é importante destacar tamén que os pregos que rexen este contrato incluyen cláusulas sociais que garanten os dereitos dos traballadores, que favorecen o emprego feminino e tamén o emprego de persoas maiores de 50 anos na obra pública. Tamén o emprego fixo e de calidade, por tanto, tamén o que queremos é poñer en valor a creación de emprego e emprego de calidade e, finalmente, tamén teñen que ver estas cláusulas coa protección do medio ambiente. A mellora da mobilidade é, sin dúda ninguna, unha das liñas de traballo fundamentais, un dos pilares de traballo deste Goberno da Diputación, porque sabemos que é un factor que contribuye de maneira importante ao equilibrio territorial, do que tanto se leva falado desde o Goberno da Xunta de Galicia, pero que logo non se practica, non se leva a cabo. E, por tanto, a calidade de vida das persoas e o desenvolvemento económico do territorio ten moito que ver con a mobilidade que poden ter os ciudadanos no seu entorno. Bueno, mostra de que a mobilidade é unha prioridade para nós e que estamos dedicando importantes esforzos e recursos para manter e para mellorar as estradas. De feito, neste ano que estamos, no ano 2021, aumentamos o orzamento para a rede viaria en un 14%, ata chegar aos 16 millóns de euros neste ano 2021, o que supón o 20% do total do orzamento con que conta a Diputación de Lugo. Evidentemente, a situación non é a ideal, queda moito por facer, xa o sabemos, pero tamén é certo que nós chegamos á Diputación fai 2 anos e as estradas non se deterioraron nestes 2 anos, senón que é un proceso paulatino ao longo de máis anos. Se se fixan os presupostos, este o terceiro pilar en canto a gasto, dado que o primeiro é os servicios sociais, a atención ás persoas, que é o 30%, son 30 millóns de euros, o 30% do orzamento. O segundo é a cooperación cos concellos a través do Plan Único e isto sería o terceiro, que é a mobilidade para mellorar as carreteras. Por tanto, é un dos pilares fundamentales do traballo da actuación desta Diputación Provincial. Por outra parte, aínda que tamén en relación con mobilidade, neste caso en vías municipais, na Xunta de Goberno de hoxe aprobamos un convenio de colaboración co Concello da Pastoriza, a través do que a Diputación de Lugo aportará 75.000 euros para acometer obras de pavimentación nos accesos a núcleos de parroquias, concretamente das parroquias de Rigueira e da parroquia de Cadavedo. O Concello vai a poñer unha pequena cantidad que non chegou aos 5.000 euros, por lo tanto, no total, este convenio ten un importe de en torno aos 80.000 euros. Na Xunta de Goberno que acabamos de ter, tamén aprobamos 2 importantes colaboracións económicas con eventos de proxección nacional, eventos que se proyectan de xeito nacional no conxunto do Estado, tamén de xeito internacional, fora das nosas fronteiras, co que contribuiremos á promoción da provincia de Lugo dentro e fora de Galicia, e mesmo dentro e fora do Estado, e con elo tratamos de contribuir a recuperación da actividade turística, a recuperación da actividade da hostelería e tamén do comercio de proximidade. E estas actividades, digamos que son aquelas que tratamos de axudarlles máis porque son as máis afectadas pola pandemia, sin dúda ninguna, o turismo, a hostelería e o comercio. Por iso queremos tratar de impulsar actividades que fomenten a súa recuperación. Ben, pois, como acabo de dicir, aprobamos 2 cuestións que son importantes para colaborar en este eido, en este traballo, en esta línea de traballo. Por un lado, aprobamos a aportación de 60.000 euros a través dun contrato de patrocinio
por colaborar coa organización da Art World Champions de 2021, que é o Campeonato do Mundo de Carreiras de Aventura, unha especie de Ironmans, que se celebrará a primeiros do mes de outubro nas 4 provincias galegas. A organización deste campeonato marca un fito histórico na provincia de Lugo e tamén en Galicia, porque se trata da segunda vez na historia que se celebra en España. Esta proba ten un ámbito mundial e a primeira vez que estuvo en España foi en Castela e León. Así que é a segunda vez que está en España, pero é a primeira vez que está en Galicia. E en Castilla e León foi no ano 2009 cando se celebrou. Así que agora vamos ser os galegos, no noso caso a provincia de Lugo, que vai ter unha participación importante nesta proba, que, como digo, ten unha proyección mundial. Trátase, como digo, dunha proba dunha semana de duración, con un percorrido de 630 km de distancia, que se disputa na totalidade ao aire libre, e incluye disciplinas de trekking, de mountain bike, de kayaking, de espeleología, orientación e probas especiais de cordas. Na provincia de Lugo percorrerá espacios como Sancares, como Courel, a Ribeira Sacra, o río Miño e, por suposto, os concellos de Lugo e tamén de Monforte, que será, ademais, sede da competición. Dende a Diputación de Lugo decidimos colaborar con esta proba deportiva de primeiro nivel porque se trata dunha oportunidade excepcional para mostrar ao mundo o noso patrimonio natural e todos os recursos e alternativas de lecer que ofrecemos na provincia de Lugo. Estamos convencidos, desde logo, por lo menos así estou, de que acoller este campeonato e apoiar esta organización terá un retorno en termos económicos, en termos de promoción moi importantes para a nosa provincia, tanto a curto como a medio prazo. Por outra banda, tamén aprobamos un contrato de patrocinio para colaborar cunha aportación de 50.000 euros na nova edición do Resurrection Fest de Viveiro, unha das citas musicais e culturais de referencia da nosa provincia, pero ainda que tamén a nivel internacional, non só na provincia de Lugo, sino que tamén se proxecta máis alá nas fronteiras da nosa provincia. O Reso 2021 adáptase á situación sanitaria, celebrando concertos en formato reducido os vindeiros 28 e 29 de agosto, e tamén habrá un formato online nas mesmas datas no que se retransmitirán os concertos en directo e os de outros anos. O impacto económico que ten o Reso para o Concello de Viveiro e para toda a Mariña está máis que contrastado, e estamos falando dun festival que na súa última edición contou con 103.000 visitantes. É certo que este ano as condicións son diferentes, pero ainda así sigue sendo importante, e trátase de un evento que xera, segundo un estudo da Universidade de Santiago, un retorno de 9 millóns de euros, un retorno económico moi importante, e que consegue unha proxección internacional equivalente a unha campaña publicitaria de máis de 14 millóns de euros. Bueno, a Diputación de Lugo apostou dende o principio por este festival. O apoio desta institución foi clave, diría eu, nos seus inicios para que o Reso saíse adiante e contribuiu ano tras ano de maneira moi importante para que se fose consolidando e que sexa o que é a día de hoxe. Senón non sería o que é a día de hoxe. Unha cita de sona internacional a que acuden miles de personas e artistas de primeiro nivel. Noutra orden de cousas, na Xunta de Goberno aprobouse adxudicar a empresa Almacenes Avelino S.L. o contrato de suministro de palla para o gando da Granxa Galloso Castro por un importe de case 14.000 euros e unha duración de un ano, ainda que pode ser prorrogable ano a ano 2 máis. E tamén, en relación coa Granxa Galloso, aprobamos a tramitación do procedimento para o alleamento a través da celebración dunha poxa de 55 cabezas de gando bovino da raza frisona e da raza cachena, a venta de
25 cabezas polo sistema de poxa. E hoxe tamén saíron adiante as solicitudes de 2 concellos para investir remanentes do Plan Único 2021 noutras accións no propio concello. Por un lado, o Concello de Barreiros, que dedicará algo máis de 26.000 euros á pavimentación de accesos en varios lugares do concello, e, por outro, no Concello de Sober, onde tamén vai destinar 18.000 euros para a regeneración de pavimento en varias localidades. E iso foi o que deu de sí, a grosso modo, a Xunta de Goberno do día de hoxe. O marxen deste asunto, presidente, xa parece un tema recurrente, non? O tema da Alcoa. Volvense a mobilizar os traballadores a partir do luns, creo, a semana que ven. A Diputación apoia as protestas dos traballadores. A Diputación apoia a continuidade da Alcoa, apoia a continuidade dos postos de traballo e apoia, por lo tanto, que se manteña o tecido productivo da Mariña e tamén da provincia, non? Estamos convencidos de que o traballo que está facendo o Ministerio de Industria chegará a bon porto porque é a maneira que está dando resultados. Ahora aí vai sobre a mesa varias posibilidades. A ministra se vai desplazar a Estados Unidos a falar cara a cara cos máximos dirixentes de Alcoa e, por tanto, eu confío plenamente no resultado do traballo que está facendo o director xeral de Industria e tamén a ministra en este sentido. Eu entendo que os traballadores, lóxicamente, teñen que escenificar a loita polos dereitos dos seus postos de traballo, sin dúda ninguna, como en calquer outro sector. Pero que non quepa dúda ninguna que desde o primeiro momento quen indicou as líneas por onde debían ir os pasos foi a Diputación de Lugo. Apoiamos a continuidade da empresa, a continuidade dos postos de traballo e a defensa do tecido productivo da Mariña.